sempre nos presta moito falar cos vellos mariñeiros, os lobos de mar, e en Cesantes atopamos a Suso o Vello, que traballou o mar durante 70 anos. Cantas cousas verían os seus ollos no medio do mar, canto salitre iría penetrando na súa pel. Toda a súa sabedoría mariñeira guardada na súa memoria e no seu corazón. Nos queremos falar sempre cos vellos lobos de mar. Xa non digo de cando empecé, pero cando anduve agora, isto levou un cambio grandísimo. Mira que antes andábamos a remos, salíamos aquí da playa, nos apoñía a 6 da tarde, con remo na man e ibas bujando, a mellor hasta Cangas, hasta Toralla, hasta ás veces chegabas a Cías, e se topabas peixe, descansabas en Mejallo porque cambiabas era outro ritmo, pero se non topabas nada, e aquí veña, dalle, hasta outro día, ás 8 da mañán, que chegabas á playa outra vez. Agora non, agora chegas á playa, andas no fora a bordo, e dalle. E a mañán había que chupalas tamén para cá, a remos. Toda a mañán a remos, e se nos apoñas pescados que traías peixes, xa de ter xa se conocían pola boja que traías. Xa traes unha boja máis elevada, un ritmo máis alto, máis alegre. Se viñas tirando co remos a medio dormir, xe non deixamos á playa que non traen nada, non traen nada. Se ves sin ánimo. Si, veñes e non traen nada. Despois había outras contraseñas, os apoñas e viñas do mar á mañán. Chegabas cerca do puerto. Chamabas a Vila, entón baixaban todas as mulleres. Sabías que traías moito peixe. A Vila de Vila. Ahora se chamabas, ao mellor chegabas ao puerto, chamabas Rosario, Ramona, o nombre daba, xa non baixaban os da familia máis, trai 2 ou 3 fretes, daquela eran esas cestas grandes redondas que levaban na casa, chamaban o frete. Foron moitos anos o que estuvo no mar, porque empezou con 9. Non, hasta os 80. Hasta os 80. Bueno, botei 79. Bueno, por 70 anos. Para quedar os 70 xustos cumplidos. Moitos anos, Moitos anos, depois digo que eu... E como, cando se retirou xa te llegada a Sura? Ou dixo? No, cando me retirei, máis ben xa era moitos anos. Un pouquinho as ruídas, esta ruída principalmente, porque sabes que vamos a poñer agora, vamos a poñer ao marisqueiro. Agora non, agora traballas aquí pola borda. Entón, aí, entón está o corpo dereito. Pero antes non. Antes nós traballamos aquí a pouco. De pé. Claro, Tiene que estar moi encorvado. A fachada, formamos, tiña cascallo, como nós, broza, pois tens que estar aí aganchando as ruías e así sintes. A máximo... Chega un momento que xa hai que descansar. Sí, principalmente este. Pero bota de menos uno, o salir ao mar. Ahora xa nunca sale. Dinde que me jubilei, non... Bueno, pisei o mar, si, aquí. Pero que salir con a embarcación, nada. Tal vez, coño, vai pescar aí, vai dar unhas liñadas, así. Non, por unha cousa. Porque como xa me perfixen, entón xa non fago idea do mar. Se vou a botar unhas liñadas, xa me quero, mañan xa volvo. Entón así, pois, veño hasta aquí, paso o tempo, e falo unha con outra. Cuidar un poquinho Sí, hasta aquí. Veño casi 2 ou 3 veces na semana, veño hasta aquí. Sempre traballou aquí na ría? Sempre na ría. Nunca foi? Non, sempre andou na ría. Sempre eu chego das Cías para dentro, ao Marisquén, calquera un sitio. Oficios non sendo as nazas do pulpo. Eso non foi? Non, as nazas do pulpo non, porque as nazas do pulpo realmente aquí non nos dedicamos moito. Porque o pulpo é máis da baixo, da costa da pedra. Aquí collería moito foi o choco, porque o choco é o propio toda a vida. É o que ten fama aquí o choco. O choco, vindo pequeno, toda a clase de oficios andamos a choco, porque o choco collese coa repeta, collese choco co bou, collese chocos. E cos tramallos. Agora, últimamente, o que máis abundan son os tramallos. Home, Clemente, que tal? Hola, patrón, aquí estamos outra vez. Aquí andamos, e nos xa temos que marchar. Que tal foi a cousa? Moi ben. Salimos... Gustou? Sí, moi contentos. Me alegro. Todo o mundo que ven aquí marcha contento. Sí. Volve. Nos volvemos. Me imagino que sí. Te vou dicir por qué. Porque a xente di pola ría, esta tan bonita, non. Todos por vos, pola xente. Como nos tratades. Sí, pero que a xente precisamente fai na ría. A ría fai a xente ser así, por iso nós somos así, porque nunha ría tan bonita nos somos tan así un poquinho bonitos tamén. É porque sodes de ría, non sodes de terra. Somos da ría, sodes peixes. Somos do mar. Do mar. A xente do mar é así. Vale. Pois moitas grazas. Veña, hasta a próxima. Hasta a próxima. Volveremos. Alegro, veña, chao. Chao. De cada porto no que vivimos a aventura de Ribeiras de Salitre saímos así, con sensacións positivas, optimistas, e con moita enerxía para buscar novos portos, porque a aventura continúa.